O Campo da Saleta acollerá o día 7 de xullo a tradicional festa de exaltación do pan de cea, no que se poderá degustar e visitar expositores de produtos gastronómicos con denominación de orixe. Na xornada previa, dicir o sábado, será Ruta dos Fornos, festa de interese turístico de Galicia. Falar do pan e falar de cea, dese binomio, onde o Campo da Saleta acollerá a pandereteiras, a bandas de gaitas, a pregóns, a comidas e un auténtico campo ca festa de exaltación do pan de cea de socializar. Eu creo que das festas onde máis se socializa, se fala, porque alrededor do pan de cea, un pulpo, unha carne, un pregón, unha banda de gaitas, unhas pandereteiras, se socializa moi ben. Esta festa ven celebrándose dende o ano 1991, adquirindo co paso dos anos maior popularidade. O proceso de elaboración deste pan permanece prácticamente inalterado dende a Idade Media. A fina fariña de trigo só se lle engade auga e sal. Certificáronse 150.000 pollas. Hoxe en día andamos nas 750.000. Eu espero que ao final de ano, creo que batemos o récord. A miña idea de, antes de acabar o meu mandato, quero chegar ao 1.000.000 de pollas. Non vamos a andar moi lexos, e aí andaremos. Dicir que o pan de cea é un xeito moi tradicional de elaboralo, ben transmítese de pais a fillos, hai que ter moito cariño e moito amor, non somente á profesión, senón á elaboración do pan de cea. Empezamos a andaina desta tradición da festa do pan de cea para ensalzar e dar a coñecer o pan de cea non só o que é a provincia de Ourense, senón tamén na comunidade autónoma en España, como non, tamén internacionalmente, porque o pan de cea estuvo en Venezuela, estuvo en Argentina, estuvo en Italia, estuvo en Estados Unidos e incluso Fidel Castro probou o pan de cea.